poesía, para min, é a subversiva respiración do sangue. É esa outra dimensión de respirar o mundo, ese lugar sagrado onde te sentes a salvo neste asteroide a deriva onde reside un mundo disparatado. A poesía é revelación do ser, clarificación deste, como moi ben decía Luz Pozo Garza, a ben querida e fantástica poeta. A poesía, a pintura, a música, a arte en xeral, é esa outra dimensión de respirar o mundo. É a lei interior que habita o microcosmos dunha cosmovisión concreta, a do propio latexo vital ante a percepción do mundo. Nesa captación está o intento de reafirmar a propia identidade nesta banda do tempo. Tentativa de seguir a se facer un mesmo, de atopar un lugar no mundo, de encontrarse noutros territorios. Trátase de facer unha inflexión cara ao íntimo, un camiñar cara adentro, rumbo ao epicentro do propio eu e dos demais, ata harmonizar o espazo interior e o espazo exterior nunha emoción identificadora, nunha terra imprevista. O ser humano leva dentro outro tempo. A visión instantánea dese tempo, para min, é a poesía. Teño a certeza de que a arte en xeral e a poesía en particular axuda a reconstruírmonos, nos conmove e nos consola deste baleiro que se instalou con fortes tentáculos nesta sociedade de aparente benestar, onde nos consumimos consumindo. Esta sociedade cos valores invertidos, alienada e alienante, onde o ser humano é o maior depredador da súa propia especie. Nesta pulsación de incertidume, a creación ten un poder curativo, sandador, contra as feridas da vida e da historia. A arte dalle outra dimensión ao tempo e ensancha a capacidade do espírito para enfrontarse á estreiteza dos dominios domésticos do home, do ser humano. Trátase de gañar as tebras que non a noite pode ser moi clarificadora. Ningunha das artes é un luxo inútil. Matino eso que todas as épocas son propicias para a poesía, porén hai tempadas nas que se procura ou se precisa con urxencia. Somos fillos do momento que nos toca vivir. A obra desenvólvese dentro dunha realidade sociopolítica e aí está o dobre compromiso do poeta ou da poeta, co absoluto e con a realidade. A poesía expresa unha fonda realidade humana, aínda que o poeta ou a poeta se sepa desatendido, non pode sentirse insolidario. Quero pensar que de todas as obras poéticas saímos mellores e máis libres. Mentres imos á procura da identidade última e única mediante a comprensión simbólica da vida, depurando a linguaxe e os conceptos. Neste ano 25, vindeiro 25, confío, espero espellarme nun novo poemario, que me espelle un novo poemario, Onde a choiva arde. Dentro deste poemario, Onde a choiva arde, está a mobilidade dos deuses. Entón, vou ler uns poemas, tres poemas de a mobilidade dos deuses que vai dentro de Onde a choiva arde. Pertence a Onde a choiva arde. O deuses, que ven que non sexades como os mortais, deixádeme sentir a vosa presenza. Todos temos luces e sombras, os deuses penso que tamén, e moitas veces sombras e moi saturadas, pero non sei se a día de hoxe me quedo coas sombras dos deuses que coa a dos humanos, entre aspas. Cerco é o primeiro poema dentro da mobilidade dos deuses. No delirio da noite, a luz debuxa un ritual con ritmo secreto, unha sede misteriosa que galopa o abrente que esperta. Mentres eu abrango a vosa ausencia, deuses imprevisíveis,
para encubrir a nudez do baleiro baixo o tremor da néboa. Cando o tempo era eterno no pálpito das veas, cando a eternidade da voz estaba na partitura da luz máis extrema, era doado emparentar cos deuses. A ventisca do norte omitía a escuridade dos días e alzábate o vento azul nunha respiración alada, capaz de converterte na raíz dunha estrela e facer tremer a terra. Ás veces, escoito o vento do amencer na pel vibrante do bosque, música inaudita que precipita a alquimia do instante. Na atardecida, a sombra dos deuses ten moitas voces. Móvese ceibe o cubillo da penumbra cun ritmo sonolento ata topar a noite no crepitar do silencio. Outro proxecto para este ano vindeiro 2025, espero aínda estar nesa banda do tempo, confío, pois está fora de onde a choiva arde como outro proxecto diferente, Silencio acústico. Silencio acústico é un diálogo de dúas voces poéticas, porque Pedro Bueno, con acuarelas, o pintor, é un poeta en estado puro. Con Pedro Bueno nas acuarelas é unha servidora, eu mesma, pois, coa palabra. Pretendemos percorrer un espazo, xa o fixemos, percorrimos un espazo lírico, intentamos que fose un diálogo cómplice sobre recantos da cidade bella da Coruña. Van ser un primeiro cartafol con 6 poemas e 6 acuarelas, ou 6 acuarelas e 6 poemas, tanto monta tanto. Ser e sentir nunha dimensión poética, cun horizonte común, con versa estética, con ritmo propio, cunha conexión horizontal que leva a unha homoloxía entre as dúas artes, poesía e pintura, pintura e poesía. Vou ler un poema, de feito a acuarela de Pedro Bueno esta, para a Rúa Damas, para Rúa Damas, o ler este poema dixo: mira o que fixen, e dibuxou esta maravillosa, para min fantástica, acuarela. Noutros momentos había tamén poemas que eu tiña e que, vamos, cadraban totalmente co que el tiña xa pintado. Había unha conexión total e absoluta. Entón, eso fomos vendo, según eu escribía, el pintaba, ou el pintaba, eu escribía. Eso foi un diálogo forte que alimentou e que penso que tanto a pintura como a poesía e a pintura teñen o seu propio espazo. Pero cando se entabla un diálogo, ese diálogo en ningún momento vai cara a acotar o espazo do outro artista ou da outra artista, pois paréceme que é un diálogo enriquecedor, que, vamos a ver, que a emoción, a poesía é arte máis que emoción, vale? Pero ten que transmitir emoción, baixo o meu punto de vista. Ainda que sexa máis que eso, ten que transmitilo. Entón, se hai esa pulsación, ese diálogo, cando son dúas artes as que están dialogando, eso o sentimos perfectamente, o sentín tamén con José Valentín cando fixemos Atmosferas, hai anos, e con Isabel Pintado cando fixemos, hai un par de anos, Amaterasu, non? Que era eso, foi un diálogo cómplice que en ningún momento nos, non digo estorbar, pero nos acoplamos espacio da outra persoa, senón que foi eso, foi un diálogo totalmente escintilante, foi un diálogo fantástico. Bueno, pois con Pedro Bueno está sendo exactamente o mesmo, non? É un diálogo totalmente enriquecedor, é un diálogo que che fai
nutriente, total e absolutamente, non? Ben, Rúa Damas, ese é o título. Bueno, non é o título, é que como son varios lugares, son hasta 12 lugares da Cidade Vella, pero vamos a facer un cartafol, primeiro cartafol con 6, onde estará a Praza das Bárbaras, a Rúa Damas, que é o poema que vou ler, o Xardín de San Carlos, Rúa Sinagoga, Praza da Azcarga e Praza de María Pita. No outro seguinte cartafol, pois no segundo van outros 6 lugares máis da Cidade Vella, recantos da Cidade Vella, non? Desta maravillosa Cidade Vella que para min é alma da cidade da Coruña. E di así o poema: reclamas as voces dos ancestros na noitecida, murmurio remoto das pedras, instante no que o peso dunha claridade delgada e nítida esculpe as horas e celebras estar viva. Daquela escoitas a música da historia chegar do vasto pracer do insomnio. Fala doutro tempo, doutras voces, doutros silencios. Paso agora tamén como proxecto, non porque xa é unha realidade, está recén salido, Poetas na cociña, este estupendo libro, está para presentalo o día 16 do Nadal deste mes, e Poetas na cociña é o quinto libro que facemos un grupo de poetas apoiando a cociña económica da Coruña, esa fantástica, maravillosa labor que fan, non? Este é o quinto de Poetas na cociña, non? Que o día, repito, 16 presentámolo no Casino da Coruña na Rúa Real. O compendio de todos eles ten un título que é Na curvatura do tempo. Como un conxuro sideral, o celve das palabras renace nas raíces do silencio, baixo o estremecer errante da música máis antiga, sen tempo, ata incendiar a noite. Avanza tarde, aí, na penumbra, onde sempre nos perdemos para encontrármonos. Os dous lados da pel sincronízanse nunha melodía prodixiosa e as xemas dos dedos rozan as veas dun pentagrama de luz celeste, cántico e fogueira. E por último, quixera ler deste libro Tempo en desuso uns poemas dentro deste libro que me deu moitas satisfaccións tamén, pois hai un apartado que titulei Elas son eu, pensando nesas mulleres que non teñen voz, que a teñen pero que mutilaron ya, non? Entón quero ler un par de poemas. O inicio di: quero mover o vento, non me silencies. Muller de ébano, Aisha. Recoñézote no zoar do vento, e na nidia sombra dos ollos. Ás veces sacúdeme de lonxe un berro, outras un son traveso. Ás veces é o son do silencio o que esvara polos teus dedos de muller feita dunha sucesión de xestos. Ás veces o acústico mosaico do teu ser é un ópalo ondular, presenza de zume, xunco de valse. Aisha, alén do vento, a áurea do teu perfil inmantado transfigura o teu choro vehemente en lagoa celeste.
onde peixes transparentes tentan transformar as desafiantes tormentas nun vento apracíbel. Entre o ceo e a terra, buscando vas a túa sombra, apodérate dela, fúndete nela. Non esquezas que a niña a riqueza indolente das estrelas. A ixa, susúrralle a caluga do vento as historias das túas feridas. Esfiaña os fíos do soño pouco a pouco, pero sen pausa, ata chegar ao final do labirinto, xa que teño a sensación previa de que vai permutar a luz arredor da túa sombra. E por último, elas son eu, remato con este poema. Afaneime por non calar e caláronme. Afaneime por estar experta e adormecéronme. Afaneime por ser eu e dobregáronme. Afaneime por sentir a vida e mutiláronme. Afaneime. O que non acadarán é que eu traicióe a miña arela por conquistar o invencível horizonte da verdade das cousas.